Que tal, como están? Moi boas tardes, saúdos neste 1 de xullo, son as 6:01 da tarde, saúdos dende a redacción central da Voz de Galicia. Estamos a piques de comezamos xa o segundo encontro cos candidatos, aqueles que concorren ás eleccións autonómicas do próximo 12 de xullo, non queda nada. Esta é a nosa segunda cita e a nosa protagonista hoxe é a candidata do BNG, Ana Pontón. Os que non compartiron este momento con nos onte, que nos acompañou Antón Gómez Reino, imos refrescarlles cal é a mecánica. Hoxe non imos preguntar, nós os xornalistas da Voz nesta mesa, que é o habitual, van a facer os suscriptores da Voz de Galicia. Eles son os protagonistas e eles son os que llevan a trasladar os candidatos, tanto hoxe como nos restantes días, cales son as súas consultas. Eles o están a facer en directo, tamén os saludamos a través da plataforma Zoom. Os que estén conectados en Zoom poden enviarnos a pregunta que lle queren facer a Ana Pontón a través do chat. Se nos engaden a localidade dende onde mandan a pregunta, pois yo agradecemos porque dá moito contexto, e tamén os suscriptores puideron mandar a súa pregunta dende onte nun formulario que atopan de forma moi sinxela en lavozdeGalicia.es. Esta retransmisión é aberta, por suposto, a todos os lectores da Voz de Galicia que nos están a seguir a través de lavozdeGalicia.es, de Facebook e de YouTube. E, como sempre, adiantamos que o próximo venres, vai nos acompañar neste plató o candidato do PSDG, Gonzalo Caballero. Pero hoxe, Rubén Santamarta, jefe de Galicia de la Voz. Moi boas tardes. Boas tardes, a protagonista e outra está aquí, Ana Pontón, candidata do BNG. Gracias por acompañarnos. Bueno, un placer poder estar aquí. Bueno, volver aquí, non? Realmente. Volver, efectivamente. Que había moito tempo que non estaba nesta mesa, en la que agora estemos online, non? Efectivamente, por aceptar a invitación deste formato no que as preguntas, pois, veñen o que quere, ao final, a rúa, neste caso, os suscriptores da Voz. Comezamos nun instante con esas preguntas. Antes, aínda que Ana Pontón é ben coñecida, seguro que polos lectores da Voz, nunca está de máis refrescar un pouquiño eses datos da súa biografía. O cambio político en Galicia podería ter rostro de muller. Din os sondeos que entre os votantes dos partidos que actualmente ocupan a oposición, a candidata do BNG, Ana Pontón, é a favorita para liderar un hipotético goberno de coalición que desbanque Alberto Núñez Feijóo de Montepío. Se iso se cumprise, a líder nacionalista sería a primeira muller en presidir a Xunta de Galicia. Ela xa sabe o que é romper teitos de cristal. No ano 2016 foi elixida portavoz nacional do Bloque, cargo que ata entón só fora ocupado por homes. Antes, no ano 2012, converterase na primeira muller en ser voceira dun grupo parlamentario na Cámara Galega, algo que incriblemente non ocorrera nos 30 anos de funcionamento anterior da institución. A constatación de que frente a esa idea de que a igualdade está conseguida, creo que queda moito por traballar. Traballo a prol dos seus ideais non lle falta. Implicada dende o Instituto coas causas que lle parecían xustas, foi a lingua a que a levou a militar no nacionalismo desde os 16 anos. O que máis me identificou con nacionalismo foi a discriminación por usar a lingua galega, non? Eu vivina en primeira persoa e fíxome descubrir que detrás desa discriminación había un problema político en Galiza. Nacida en Sarria, nunha parroquia rural, Ana Pontón trasladouse a estudar a Santiago. Aínda que nun principio barallou a carreira de xornalismo, finalmente cursou Ciencias Políticas e da Administración. Unha licenciatura que acompaña con moita, pero que moita experiencia práctica. É deputada no Hórreo dende hai 16 anos, onde exerce con frecuencia como azoute do actual presidente da Xunta. E ela é a única que lle pon cada tempo. Que máis di dela a súa familia? Que é unha persoa comprometida que sempre quixo facer algo por Galicia, que sabe pedir consello, aínda que non sempre o segue, e que dende pequena era tan coidadosa que mantiña sempre ben ordeadas e encaixas as súas bonecas, aínda que se cadra é porque, como ela mesma confesa, nunca lle gustou moito xogar con elas. O que si lle presta é camiñar polo monte, onde di sentirse libre. Tamén ten afección pola cociña, polo cine e o teatro, e máis libros na mesa de noite dos que ten tempo de ler. E ollo, porque sei que tampouco se lle dan malas foliadas.
Ir ás festas ao campo, bailar, a muñeira, cantar, eso me encantaría. A finais de xaneiro, Ana Pontón estreouse como nai. Deu a luz a súa pequena Icía no Hospital Clínico de Santiago. A defensa do sistema sanitario público é, de feito, un dos seus cabalos de batalla. Nel incidiu especialmente durante a pandemia de coronavirus. Advertiu sobre as consecuencias de desmantelalo e exixiu que sexa un piar fundamental no acordo de país que reclama para sacar adiante Galicia logo do impacto do COVID. As bases sobre as que debe sustentarse pois é a priorización do emprego de calidade, a defensa dunha sanidade pública fortalecida e libre de recortes. Pontón aspira a poder liderar esa reconstrución de país post-Covid acadando a presidencia da Xunta o vindeiro 12 de xullo, o que a convertería na primeira nacionalista en ocupar esa responsabilidade. Na casa tamén me ensinaron que temos que ir coa cabeza alta de ser quen somos, e a mí moitas veces me dixeron non podes porque eres da aldea, non podes porque falas galego, non podes porque eres muller, e sin embargo nunca me quedei aí, sempre creín que con confianza en quen ti eres, no que eres e con honradez e con honestidade podes tirar para adiante e, bueno, pues, a verdade é que nunca pensei que chegara a ser a candidata a presidencia da Xunta do BNG. Como aval, a súa capacidade para ter levantado un BNG que colleu nas súas horas máis baixas, logrando darlle a volta ás enquisas nas eleccións autonómicas de 2016, recuperando a representación no Congreso dos Deputados o ano pasado e reconectando co seu electorado. A ese liderado político consolidado, únelle no persoal a que considera unha das súas principais virtudes, saber escoitar. Ana Pontón, candidata do BNG, protagonista hoxe, Rubén, porque xa chegan as preguntas dos nosos suscriptores. Xa están entrando. Ana Pontón, moitas gracias por participar neste encontro cos lectores da Voz de Galicia. Arrancamos aí, parece, con Ana, dende a Estrada. Pregunta directamente por unha hipotética coalición. Como pensa que poden funcionar un partido en coalición con dúas forzas cun carácter centralista como son Unidas Podemos e o PSOE? Non perderemos autogoberno, sobre todo vendo o que pasou durante o confinamento, no que se negaron en moitas ocasións a ceder poder ás autonomías. Bueno, creo que a base para poder cambiar ese modelo centralista é precisamente apoiar o BNG e que o próximo goberno o lideremos nós, que vamos a defender os intereses de Galiza. Eu estou absolutamente convencida que canto máis poder político teñamos os galegos vamos a poder tomar decisións máis achegadas á nosa realidade e, por desgracia, levamos vendo, non, como cando deciden por nós o problema é que moitas veces deciden en contra de nós e realmente pois, a clave para que iso non pase pois, é ter un BNG que lidere o próximo goberno. É compatible, entón, ese BNG, ese nacionalismo con forzas de ámbito estatal, como poden ser o PSOE e Podemos? Bueno, creo que nós temos moitas experiencias xa de gobernos e de cogobernos, cada quen defende pois, as súas alternativas políticas, no? E evidente que a marca BNG pois, é un modelo diferencial, pero tamén diría que o centralismo non é unha cousa só da esquerda, é unha cousa tamén da dereita, e o grave que levamos pois 11 anos cun goberno do Partido Popular que o que fixo pois, foi facer que Galiza perdera poder político. Singularmente podemos citar o que para min foi un dos maiores problemas desta última década, que foi a aperta do sistema financiero, porque eso sí que supuxo perder un elemento de incidencia na nosa economía moi forte. Creo que ademais hoxe hai moitas persoas neste país enfadadas, non, con a banca por unhas comisións absolutamente abusivas que lles está cobrando, non, e que demostra tamén a diferencia entre ter unhas caixas e ter un banco privado. E, por suposto, pois eu creo que aí a clave pois é que poidamos darlle a volta a esta situación, porque levamos 11 anos sin conseguir ni unha soa nova transferencia e creo que eso denota o debilitamento, non, do noso sistema de autogoberno e a necesidade de fortalecelo a través de quen ten as máis libres para poder defender Galiza, que é o BNG. Candidata, pregúntalle María José Fernández unha cuestión moi referente á esenza do seu partido e tamén o presente e o futuro, é completa. Di María José, que é o que lle falta ao BNG para consolidarse xa como partido gobernante? Non cree que deberían facer un programa que chegase a toda a xente non tan ambicioso cos seus ideais, aínda que tiveran que renunciar a certos postulados? Segue, nun momento tan crítico como o que estamos a vivir, non sería vos suavizar o discurso? Así
así ve o BNG, María José? Bueno, pois eu a María Xosé diríalle que o que nos falta é que chegue o próximo 12 de xullo, porque eu estou convencida que imos vencer todas as enquisas e que a mes neste país podremos facer historia de unha maneira doble, non? Por un lado, que o nacionalismo por primeira vez lidere o goberno e que a mes o faga unha muller. E penso que isto é posible porque nós temos un programa pensado e adaptado á realidade deste país, un programa para desenvolver nestos 4 anos máis alá de cales son os nosos principios ou os nosos obxectivos, porque estamos nunha situación moi grave pois que tamén require medidas concretas aos problemas que ten a xente de hoxe, no? Que nos están estafando cunhas peaxes, que temos unha crise económica aí por diante e que é fundamental enfrontar esa crise cun gran acordo de país, ou que temos que reorientar a nosa economía cara a unha economía máis verde, onde primemos a ciencia e a investigación, onde abordemos algúns dos problemas graves que ten o país, non? Como pode ser o despoboamento do noso medio rural ou un cambio tamén no modelo de cidades. Esas son os elementos vertebrais do noso programa, pois que está pensado en como darlle unha saída a Galiza para que realmente esta crise non nos supoña outro retroceso, porque, claro, aquí xa estábamos en crise antes de que chegara a COVID, non? Tiñamos unha crise industrial, unha crise demográfica cada vez máis fonda, unha crise nos nosos servizos públicos, porque estábamos vendo un gran debate na sociedade que criticaba precisamente os recortes desta década, e eu penso que aí, pois, Mari Carmen, penso que era o nome, María Xosé, perdón, teño manía con equivocarme cos nomes, que me perdone, bueno, pois que se leo o noso programa verá que hai solucións para 4 anos, máis alá, pois de que efectivamente creo que unha forza política que renunciara aos seus principios, eso sí que tería que preocuparlle a calquera cidadán, porque se un quere renunciar aos seus principios en campaña electoral, o mellor o que queren ganar o electorado, e nós o que queremos é ir sempre coa verdade por diante, porque me parece que iso na vida e na política é fundamental. Xan Carlos Martínez, desde Arteixo, primeiro dalle a noraboa polo debate e pregunta que vai facer como futura presidenta para relanzar a Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Elle fai unha proposta como mestre, promovan os encontros e experiencias entre colexios e institutos galegos e portugueses. Se ten isto actualidade tamén precisamente no día de hoxe pola apertura das fronteiras. Sí. Eu, o primeiro, que penso que unha cuestión que estamos desaproveitando unha oportunidade moi grande co mundo da lusofonía, non só desde o punto de vista cultural, sino tamén desde o punto de vista económico, porque é certo que se nós creamos un grande polo económico na Eurorrexión, podremos estar competindo co centralismo madrileño e podremos estar competindo tamén co impulse que pode ter o corredor mediterráneo. E nese ámbito, pois eu creo que primeiro, a nivel europeo, Galiza teria que intentar liderar esa Eurorrexión, porque hai que recoñecer que nese ámbito o están facendo moito mellor os portugueses que a nós, e ademais están conseguindo captar moitísimos fondos, non, e reindustrializar o país dunha forma impresionante, e creo que o problema non é criticar o que fan eles, sino ver que é o que nós estamos facendo mal. Eu penso que aí o goberno galego faltoulle liderado e non se puxo a considerar eso un proxecto estratégico de país, de entender que podemos ter aí un gran polo de actuación económica. E por outro lado, eu tamén, el mestre, seguro que coñece a situación, eu creo que hai que potenciar moito máis o ensino do portugués en Galiza. Temos unha lei que aprobamos por unanimidade no Parlamento, como é a lei Valentín Paz Andrade, que está sin desenvolver, e un dos nosos compromisos é desenvolver esa lei. Pregúntalle Francisco, dende Pamplona, que medidas concretas pensa implantar para promover a industrialización de Galicia? Ben, pois, eu creo que isto require de actuar en varios ámbitos. O primeiro é que é evidente que vamos a un contexto no que vai ser necesario que se utilicen un volume moi importante de fondos públicos. Hai aí 16.000 millóns de euros que van vir da Unión Europea e que a clave é que parte desos recursos se vai levar ao noso país para ter proxectos productivos. E temos outro gran debate, porque os recursos económicos son importantes para poder activar a economía e poder activar proxectos. E a segunda cuestión que tamén nos preocupa é que nos temos que abordar como país unha transición enerxética, que ten que ser unha transición enerxética xusta, e de momento o que estamos vendo é que pechan centrais, pero que non hai alternativas. Por lo tanto, unha primeira cuestión fundamental é que temos que defender un reparto xusto desos fondos que vai haber a
nivel europeo nesos dous ámbitos e que nós temos que ver cal é o potencial que ten o noso país. E eu vexo que hai un potencial desaproveitado moi grande en toda a produción agrogandeira, onde temos terras abandonadas, pero tamén poderíamos xerar moita industria vinculada coa transformación dese tipo de produtos e logo temos que ver cales son algúns dos aspectos, non, digamos, dentro do ámbito da innovación onde nós podemos xerar actividade, non? E podemos xerar moita innovación vinculada co sector eólico, podemos xerar moita innovación no sector aeronáutico, podemos xerar, porque temos ademais investigadores impresionantes, non, no ámbito de todo o que ten que ver coa medicina, pero tamén se necesita que haxa unha aposta estratégica na innovación, tanto desde o punto de vista público como desde o punto de vista privado. Nos no noso programa, por non estenderme tampouco demasiado, resaltar dúas medidas, ou tres, non, nese ámbito que a mí me parecen estratégicas para o noso futuro. Un é pois, a defensa, non, de que temos que duplicar os fondos co obxectivo de intentar destinar a medio prazo, non, o 2,5% do noso Produto Interior Bruto ás políticas de innovación. Temos que acabar coa precariedade dos nosos investigadores e investigadoras e temos que captar talento. E para iso temos exemplos no noso entorno que nos demostran que é posible facelo. Temos o exemplo de Euskadi, temos o exemplo de Cataluña e nos poñeríamos en marcha pois, un instituto similar ao que pode ser o ICREA que permita captar talento, porque creo que esa é unha das bases nas que podemos avanzar. E por finalizar, porque non me quería esquecer, o que non podemos deixar é que se peche a industria. E iso é o gran problema que temos neste momento, non? Eu hoxe pola mañá estaba diante da Xunta de Galiza con centos de traballadores e traballadoras de Alcoa que o que están dicíndonos é que aquí pois, se quere apagar outro sector industrial. E non podemos permitir que se destrúa ni un só sector industrial do noso país, porque isto é pois, roubarnos o futuro, literalmente. E a mí me preocupa que este avanzando ese ERE e que non se tome ninguna decisión, que non a toma a Xunta e que non a toma o Goberno Central, é dicir, que non a toma nin o Partido Popular nin o Partido Socialista. E a solución é moi clara neste momento. Ten que haber unha intervención pública para a nacionalización desa empresa, onde nos entendemos que a Xunta tamén debe de participar e despois temos que reclamar que o vento dos galegos e a produción enerxética que hai no noso país ten que ter algún beneficio para nós e, sobre todo, para que a nosa industria sexa máis competitiva, daí a proposta dunha tarifa eléctrica galega. Seguro que saben máis cuestións sobre a industria, sobre a Alcoa, pero de momento Jorge Castro pregunta por outro aspecto que tocaba antes colateralmente, que é a Galiza exterior. Pregúntalle que pensa facer con esa xente que está ahora mesmo no exterior e como pensa que poden ser esas relacións mesmo históricas. Fala Jorge Castro do papel que está xogando Ana Miranda tamén en Bruselas con ese colectivo. Que pensa facer para poder relanzar ou reactivar esa Galiza exterior con a Galiza que está agora mesmo? Penso que na Galiza exterior temos dúas liñas de traballo que son distintas. Unha é temos que aspirar a que poda volver unha parte de toda esa xeración de todas esas xeracións que van marchando do país, porque nós estamos investindo moitos recursos públicos en formar a personal que logo, cando teñen que ser, non me gusta esta linguaxe, pero é que temos que falarlo así, cando son productivos, e decir, e pode haber un retorno no país, en vez de facelo aquí, están o facendo fora, non? E nos estamos formando a personal técnico moi cualificado, que está en Alemania, que está en outros países europeos, e iso é unha perda irreparable, e máximo para un país que ten unha crise demográfica tan forte, non? De feito, nesta última década, estamos falando de que marcharon unhas 300.000 persoas, e isto 300.000 persoas é unha barbaridade, como se desaparecera máis da cidade da Coruña. Por lo tanto, nós temos que intentar que haxa posibilidades de retorno, porque necesitamos ese retorno polo propio futuro do país e porque é a única maneira de poder reverter esta crise demográfica que cada vez se fai máis aguda no noso país, non? Eu creo que esa é unha das cuestións nas que temos que traballar para que realmente haxa incentivos nese retorno, tanto con cuestións no ámbito económico, no ámbito da vivenda, no ámbito educativo, no ámbito investigador. Aí temos que ter un plan integral e que realmente funcione nese sentido. E logo outro
aspecto é que os galegos e galegas temos, non, pois como unha serie de embaixadores polo mundo, que son unha oportunidade de desenvolvemento, non, e de proxección exterior tamén das nosas empresas, e que creo que a nivel de rede está pouco aproveitada, porque tamén sabemos que a internacionalización da economía é unha realidade que está aí e na que deberíamos pois de crear sinerxias que nos permitiran pois que eso tamén foran como pequenas embaixadas que ten Galiza no mundo e que as debemos de aproveitar a nivel de desenvolvemento económico, cultural e de proxección exterior de Galiza no mundo. Son as 6:20 da tarde, recordámosles, estamos en directo dende a redacción central da Voz de Galicia, xa ven Ana Pontón, candidata do BNG, e a protagonista desta cita de hoxe son os suscriptores da Voz de Galicia os que están a enviar as súas preguntas para a candidata. Suscriptores como, bueno, non podo dicir se é el ou ela, identifícase como Redro47 dende Lugo, fai unha aprobación, unha apreciación, perdón. Ter unha candidata a presidencia da Xunta xa en sí unha boa nova, di. Pero no caso de gobernar, que propostas ten para que a igualdade da muller na sociedade civil galega sexa efectiva? Pois este para min unha, digamos, casi diría que como un reto personal moi importante, porque eu son consciente de que para moitas mulleres é moi ilusionante que haxa unha muller que é candidata, non? E que ao mesmo tempo eu teño sempre ese peso, non? No sentido de recoñecer que detrás hai un loita de moitas mulleres que antes defenderon os dereitos. E creo que as mulleres temos que estar en política para que as cousas vayan a mellor e para que avancemos na igualdade, no feminismo, e respondamos a unha demanda que é cada vez máis crecente na sociedade, que protagonizan as mulleres, pero que tamén, afortunadamente, cada vez máis varóns comparten, non, esa idea de que non podemos vivir discriminando a metade da humanidade, a metade da nosa sociedade. E nese ámbito hai, para mí, moitas propostas importantes, vou destacar algunhas, non? Unha que me parece un dos temas onde se evidencia máis o problema da discriminación, que é na violencia de xénero, e necesítanse máis recursos, eso é evidente. Por eso nos estamos propoñendo destinar o 1% dos recursos da Xunta de Galiza a loitar contra a violencia de xénero, porque este é un dos maiores problemas que como sociedade temos. Penso que outra cuestión que é unha gran asignatura pendiente é todo o que ten que ver coa conciliación, e agora, se antes era consciente, agora son moito máis, porque é certo que é unha carreira de obstáculos no que o peso en moitísimos casos recae fundamentalmente nas mulleres, e aí hai que crear rede pública. Rede pública significa ter máis servicios para conciliar, escolas infantís, unha rede pública, por exemplo, de canguros, non, que é un servizo que para moitas familias sería un recurso importantísimo, e temos que traballar tamén na racionalidade dos horarios, que se leva moito tempo falando, pero vamos, que parece que é un debate que se abre e que nunca se acaba de concretar. E podemos tomar outras medidas, ademais, que axuden a que as empresas sexan conscientes de que non se pode discriminar as mulleres, por exemplo, salarialmente, e aí a Xunta de Galiza pode, a través da contratación pública, pois evitar que as empresas que teñan sentencias que por discriminación salarial contraten coa propia administración. Creo que esos son medidas indirectas que nos poden axudar a avanzar tamén nun ámbito que é pois sangrante, non? E que as mulleres, pois, por o simple feito de ser mulleres, cobren un 30% menos de salario facendo o mismo traballo que un home, non? E logo, para min, outro tema importante é o educativo, por iso suprimir os concertos con aqueles colexios que segregan por sexo me parece pois unha das primeiras decisións que hai que tomar en canto se poida, e avanzar nunha sociedade que tamén eduque en igualdade, porque temos que ir aos valores, e estamos vendo pois casos de repunte, non, como pode ser de agresións sexuais, non? A min, máis estes días, pois me afecta un pouco máis directamente un caso que, bueno, pois porque, bueno, pola cercanía, non, pois dunha violación de menores en, pois na vila na que eu nacín, en Sarria, e creo que eso pois tamén nos obriga a todos e a todas a traballar moito no ámbito educativo e na escola, onde, vamos, debemos de facer da defensa, non, dun ensino igualitario e valores igualitarios un elemento central de traballo. Seguimos con María, esa que fala de educación. Que opina de que o próximo curso as aulas podan ter 25 alumnos? De feito, podemos ampliar un pouco o foco para saber como faría ese inicio de curso a candidato do BNG nesta situación tan complexa como actual. Sí, mira, precisamente estivemos aí poucos días na cidade da Coruña, reunidas con AMPAs, con representantes do profesorado e do alumnado, que o que nos trasladaban era, pois casi se botaban as mans á cabeza, como é posible que se programe un inicio de curso
como se non houbera unha pandemia. Porque isto é o que está propoñendo neste momento o goberno do Partido Popular. E é máis, eu casi me levaba hoxe as mans á cabeza cando lía que a Xunta, que ten as competencias en sanidade, lle di ás universidades que teñen que facer un protocolo para inicio de curso, o sea, terá que facer sanidade un protocolo e consensualo coas universidades, pero é que parece que a Xunta de Galicia é como unha especie de entelequia, que só está para exixirlle os demais, non? Entón, que se necesita neste inicio de curso? Primeiro, que a Xunta faga os seus deberes e cumpra coas súas obrigacións. E a Consellería e o Goberno ten as competencias en sanidade, por lo tanto, é quen ten que elaborar os protocolos de como vai ser o inicio de curso, terá que falalos e consensualos co sector, evidentemente, pero é unha responsabilidade da autoridade sanitaria, o que non poden é lavarse as mans ante un tema así, non? E a mí me sorprende porque Feijóo foi tan incisivo durante toda a crise con que o Goberno central tiña que ter protocolos claros e agora que el recupera as competencias non existen os protocolos, non? Vímoslo tamén nos rebrotes que se produciron na Mariña. Hai un rebrote e, polo que eu sei, nos centros, por exemplo, de atención ás persoas maiores, nas residencias de maiores, o que hai é unha chamada na que se fai unha recomendación de que pechen, e que non se pode recomendar, e que a Xunta ten que elaborar uns protocolos para os que, por certo, tivo 4 meses para facelo. Por lo tanto, neste momento de inicio de curso, teria que ser unha prioridade na que traballar a partir do próximo día 12. Penso que hai que reducir as ratios, porque senón é imposible, vai a ser imposible e vai a ser un problema. Hai outros gobernos que o están facendo e iso require que haxa máis profesorado e habrá que facer unha contratación extraordinaria de profesorado. E defendendo unha educación presencial, porque eu creo que eso non se pode sustituir nunca, e esta crise da COVID tamén non lo demostrou, hai que estar preparados por si ven un segundo rebrote e, por o tanto, evitar que volva a producirse a situación que vimos neste confinamento, e é que había moitos mozos e mozas e nenos e nenas que non tiveron escolarización por non ter acceso ás novas tecnoloxías. E non estamos falando só do rural, onde sabemos que hai unha fenda digital importante pola falta de servizos. É que comentábame precisamente algunha profesora que hai na cidade da Coruña, en barrios da cidade da Coruña, tiñan un 30% de alumnado que non se puido conectar, o sea, que estuvo desconectado durante toda a pandemia. Tamén hai que actuar para evitar esa fenda digital. Pregúntanlle dende Ourense, en este caso Miguel, defínese un pouco, el di, eu son galeguista, pero preciso a seguridade de que Galicia vai ficar no Estado español. Ti me podes garantizar, Ana, que mesmo no caso do que o BNG acade a maioría absoluta non tentaríades un referéndum de independencia? Bueno, eu creo que estamos na pregunta que casi xa de rigor nas últimas campañas. Bueno, está moi ben. Galiza vai a estar onde queiran sempre os galegos e as galegas, e ese para min é a claridade. Eu creo que estamos agora mesmo, ademais, nun momento no que o que nos temos que dar é un salto adiante no noso autogoberno. Eu, evidentemente, creo que Galiza ten que ter maior capacidade para poder decidir sobre os nosos asuntos. Levamos moito tempo falando da necesidade de ter soberanía enerxética para evitar o espolio que se produce no noso país, e que xa é un espolio, o sea, que estamos nun momento, ademais neste ano, no que os galegos e galegas pagamos a factura máis alta de todo o Estado, precisamente por ser produtores, que é un auténtico disparate, ou que temos que ter capacidade para decidir sobre as nosas infraestructuras, para decidir como organizamos o noso ferrocarril. Penso que estamos nun momento no que o que temos que dar é un salto adiante no noso autogoberno, recoñecéndonos como unha nación e tamén avanzando para que o Estado español dunha vez por todas acepte que non é un Estado uninacional, senón que é un Estado plurinacional, pluricultural e plurilingüe, onde Galiza ten que ter un trato que nos permita avanzar. E para poder avanzar, eu estou convencida que canto máis poder político teñamos, canto máis autogoberno, máis capacidade de decisión, mellor nos irá como sociedade. Pero intentaría ese referéndum de autodeterminación, como lle pregunta así tan directamente. Si leo o noso programa, verá que esa non é unha proposta que conste no noso programa. De acordo. Seguimos con Alberto desde Oleiros. Se o PP queda un escano da maioría absoluta e Vox consigue un escano, plantearíase negociar co PP unha investidura ou determinadas leis para evitar que a gobernabilidade dependera da ultradereita? Bueno, esa é unha pregunta que creo que máis ben a quen a ten que facer é a Feijóo. E eu estou convencida que vendo o que está facendo o PP en outras partes, que precisamente legitimar a extrema dereita, e isto é moi grave, porque os partidos democráticos europeos están facendo un cordón sanitario a extrema dereita. Sin embargo, a dereita no Estado español
tanto o Partido Popular como Ciudadanos están blanqueando esa extrema dereita e é sobrepasar unha liña moi perigosa. Eu penso que o grave é que estamos nun momento no que esa é unha decisión que tomou o Partido Popular, na que, por certo, legitimou no seu momento Alberto Núñez Feijóo, e estou convencida de que se os necesita pactará con eles. E, bueno, tamén a veces unha se pregunta que, bueno, tal e como está a dereita neste momento no Estado español, tampouco, a veces é difícil saber pois quen é quen, non? Porque unha escoita a Casado, a Cayetana ou a Aznar e escoita a Abascal e non sabe moi ben en que partido milita cada quen. Pregúntalle Borja Hervés, leva vostede 16 anos sendo deputada, tivo algunha ocupación fora da política? Pode dicirnos cal é a súa profesión? Sí, claro. Eu son licenciada en Ciencias Políticas, antes de ser deputada no Parlamento, pois traballaba de asesora precisamente nun grupo municipal. Penso, desde logo, que para min é un orgullo levar todos estes anos sendo representante dos galegos e das galegas, unha honra que pois poder dedicarme a algo que me apaixoa, que poder traballar para mellorar o futuro do meu país, e mellorar o futuro do meu país e mellorar o futuro da miña xente, e desde logo sempre pois, con honestidade, que creo que é un valor que en política ten que cotizar a alza, porque é o que nos pode facer que este país avance e que rompemos con moitas das cousas que ao longo destes anos pois, le han producido unha desafección tan importante á política, e que eu desde logo creo que no BNG temos unha garantía de que somos unha forza seria, unha forza con un claro compromiso co país e con un claro compromiso en que a política é unha ferramenta fundamental para mellorar a vida da xente, non? Hai quen di que se tú non te ocupas da política, a política ocuparase de ti, e o que me gustaría é que cada vez máis xente tiveres interese por participar e por estar. Eu, desde logo, moi honrada de ter, pois, ao longo destes anos, tido a confianza a miña organización e tamén dos galegos e galegas para poder representalos no Parlamento. Seguimos con Dosi, desde Lugo, pregunta como afrontan o problema cada vez maior, é certo que cada vez se ven máis, un goteo parece que interminable de casos, o problema cada vez maior da ocupación de vivendas. Pois ben, eu creo que aí hai dous debates que son distintos, non? Por un lado temos casos de ocupación de vivenda, non? Como vimos aquí, onde eu penso que hai que, bueno, pues que habrá que revisar, non? Os problemas ou problemas distintos que hai, como casos de Lugo, non? Onde había mafias, ¿no? Que estaban facendo ocupación, e eu creo que hai que revisar a legislación para evitar que ese tipo de situacións se den, pero tamén é certo que hai outro problema que a veces o mellor se quere ocultar, non? Detrás do debate da ocupación, é que temos cada vez máis persoas con dificultade para poder acceder a unha vivenda e con moitos problemas, sobre todo porque os prezos dos alugueres e os prezos, non, para poder mercar unha vivenda están disparados, sobre todo no ámbito das cidades e dos entornos máis próximos. Estou convencida de que moitas mozas ou mozos que podan estar vendo este debate e que quixeron emanciparse, tuveron que quedar na casa dos pais e das súas nais, porque é misión imposible cos salarios que teñen, e o que nós temos que garantizar é que haxa unha política de vivenda que non deixe a ninguén atrás, non? Precisamente, pois hoxe pola mañá estábamos en Ferrol falando deste asunto, e nos aí creemos que hai que actuar con un banco de vivenda pública que permita mobilizar vivendas baleiras, non? Que interveña para que os alugueres sexan máis baratos, ou que creemos un imposto para que esos fondos buitre ou a banca que ten, a banca en xeral, non a banca entidade, que ten tantos, que teñen pois unha cantidade de pisos e de propiedades inmobiliarias moi importante, pois se non as teñen ocupadas, pois que teñan que pagar impostos, un imposto especial, en fin, hai moitas medidas que debemos de adoptar para enfrontar o problema fundamental que teñen unha maioría de galegos e galegas hoxe, sobre todo no ámbito das cidades, e é que acceder a unha vivenda é misión imposible porque os prezos están disparados. Pregúntalle Xesús García, dende hai 30 anos os cidadáns teñen dereito á asistencia sanitaria universal e gratuita, a formación educativa universal e obrigatoria, a lo menos indica ata os 16 anos. Ambas as dúas financiadas públicamente, engade. Non obstante, a maioría dos maiores dependentes que precisan dun coidador non lles chega a súa pensión para pagar uns coidados que precisan nunha residencia ou no seu domicilio. Cal sería a política social nesta materia? Ben, nós sempre dixemos, non, que a lei de dependencia que foi un gran paso, que no papel estaba moi ben, pero que lle faltou financiamento, non? Era esa pata que faltaba do estado de benestar, e fixose unha lei que tivo as súas virtudes,
que tamén tivo seus defectos, e un defecto fundamental pois foi precisamente a falta de financiamento, e que durante estes anos houve moitos recortes, non, e repagos e copagos abusivos que se puxeron en marcha, que fan que haxa moitas persoas dependentes que non teñen acceso nin a servizos nin a equipamentos, porque tamén se necesita unha rede pública moi ampla. Entón, para min aquí hai varias cousas que son importantes. A primeira é que o Estado nos debe 200 millóns de euros. Deixou a debernos o goberno de Rajoy, por certo, que o goberno de Feijóo nunca llo reclamou, e nós pensamos que se debería de pagar esa débeda histórica, porque con 200 millóns de euros poderíamos atender a esas 8.000 persoas dependentes que teñen o seu dereito recoñecido pero que non teñen absolutamente nada, e sobre todo que teríamos que fortalecer unha rede pública, porque a aplicación da dependencia en Galiza, isto daríanos para un debate casi monográfico, ten un problema, non? E que hai moi pouca rede pública, entón hai axudas ou hai unhas horas de cuidado, pero eso non significa que todas esas persoas están sendo ben atendidas nese ámbito, e por lo tanto hai que traballar aí e, por suposto, eliminar esos copagos abusivos que se puxeron en marcha nos momentos máis duros da crise e que expulsaron a moita xente do sistema. Seguimos con Sandra desde Vigo, que hila un pouco con este asunto que estábamos falando. Ela pregunta, o BNG vai dar axudas para familias monoparentais? Pois nós, precisamente neste tema, que penso que é un tema importante, nos o que levamos no noso programa electoral é poñer en marcha unha lei de familias monoparentais que permita que estas familias que teñen moitas especificidades teñan accesos a recursos de maneira prioritaria. De feito, esta lei non se a presentamos nesta legislatura, non puido ser aprobada porque o Partido Popular votou en contra, pero entendemos que hai que atender unha realidade, que hai, ademais, moitas familias monoparentais que son maioritariamente mulleres e que están nun risco de pobreza extrema, e que hai que arbitrar unha lei que protexa esa realidade e que permita que saian desa precariedade e que teñan as axudas que sexan necesarias para poder desenvolver ese modelo familiar. Son as 6:37, seguimos en directo. Todas estas preguntas están facéndoas chegar aos suscriptores, os lectores da Voz de Galicia, a través destas múltiples plataformas na que estamos emitindo este directo. Grazas a todos. Están chegando moitas preguntas, candidata. Vamos ter que facer outra. Quedanos ainda un anaquiño, pero ao final, bueno, se poden entrar todas as posibles, pois xa sabe vostede que é mellor para todos. Pregúntalle desde Lugo, Rosario Regueira, no caso de que Feijóo non acade a maioría, cales serían os mínimos innegociables para un goberno de coalición? Ben, vamos a decir que ainda non puxemos as liñas vermellas. Nós estamos traballando para que este 12 de xullo se produza un cambio, e eu tamén creo que é importante que ese cambio lidere o BNG, porque é a garantía de ter un goberno que teña as mans libres para poder defender os nosos intereses, e porque temos un proxecto que permite encarar os retos desta nova era. A partir de aí, se esa é a realidade a partir do 12 de xullo, o día 13 xa nos pondremos a traballar para que haxa un goberno canto antes, e desde logo estaremos á altura do que voten os galegos e as galegas. David pregunta, ¿no cree que muchas de sus propuestas no dependen en realidad de lo que pueda hacer el BNG desde la Xunta, sino que dependen del Estado y de lo que se puede hacer desde Madrid? Me parece que muchas de sus promesas, valora David, aunque llegue a presidenta de la Xunta, no podría cumplirlas porque no serían competencia suya. Pois non, a verdade, tería que concretarme un pouco máis exactamente a que se refire, non? Porque eu creo que nos levamos un programa adaptado primeiro ao nivel das competencias que temos en Galiza, que teñen que ver coa sanidade, que teñen que ver coa educación, que teñen que ver co impulso dun novo modelo económico, e logo, evidentemente, o nivel de autogoberno de Galiza é limitado, pero tamén hai que reivindicar ante o Estado aquilo que nos corresponde, porque eso forma parte da maneira de avanzar, e aí temos un programa no que non somos moi francos e moi francas a respecto de que imos a ser exixentes, porque o que non podemos aceptar é continuamente que Galiza sexa a última carta da baralla, e penso que neste último ano tivemos a oportunidade de ver como coa representación do BNG en Madrid a través dun deputado conseguimos situar Galiza no mapa, conseguimos un acordo de investidura que hai que desenvolver e que é moi beneficioso para o país. Sempre decía eu que en un mes conseguimos máis cousas por Galiza que Feijóo en 11 anos, e que non seremos capaces de facer se temos a capacidade e a oportunidade de liderar o goberno da Xunta, desde logo defender os nosos intereses, e iso tamén significa cambiar a dinámica do país, porque o que non podemos é ter unha Galiza muda no Estado, absolutamente subordinada
ao que lle interesa as direccións dos partidos estatais, porque así nos vai. Eu vexo que os que reivindican avanzan, e eu quero unha Galiza que avance e que progrese. Fai unha pregunta moi concreta dende Salvaterra do Miño, David Álvarez Lameiro. Podería explicarnos un pouco máis sobre a proposta do Amazon galego? Ben, pois aí o que se trataría que nós estamos vendo que hai unha realidade que é imparable, non? E que temos pois unha situación na que o comercio online vai engañando cada vez máis tempo, e nós o que creemos é que habría que crear unha plataforma que se puderan acoller todo o pequeno e mediano comercio do noso país, non? Que permitira facer esa distribución e esa venta por todo o territorio. Creo que é unha medida pois, que nos axudaría a dimensionar a moitas das nosas do noso comercio e que sería moi interesante de cara que que a distribución de produtos, non, de venta online non dependa dunha multinacional que logo ademais sabemos que comportamento ten e que prácticas en algúns casos utiliza. Luisa Simón, de chegar a ser presidenta, como conviviría a educación pública e a privada? Ben, pois nós temos un programa no que claramente creemos na educación pública, porque é a que garantiza que realmente calquer persona, pois esa filla dun empresario, esa filla pois dunha labrega, vai ter as mesmas oportunidades a hora de acceder ao sistema educativo. Nese sentido, nós pois creemos que hai que reducir os concertos, que hai que favorecer a educación pública e traballar tamén para consolidar un sistema universitario público. Temos unha posición moi clara no sentido de que entendemos que non é necesaria unha universidade privada no noso país e que o que temos que reforzar é o sistema público. Seguen as preguntas a chegar, neste caso, pregúntalle Marina dende Ames sobre un asunto que vostede tratou na súa primeira intervención no debate, que ten que ver coa xestión do monte. Que plans ten o BNG para a erradicación do eucalipto nos montes galegos, se é así? Ben, nos entendemos que o monte galego ten un enorme potencial e unha enorme capacidade, pero que agora mesmo hai un modelo que está subordinado aos intereses dunha empresa moi concreta como é ENCE, que está impedindo o desenvolvemento de todo ese potencial e que ademais esa política de inzar o noso país de eucaliptos non é sostible desde o punto de vista ambiental, nin tampouco é sostible desde o punto de vista económico, porque estamos perdendo moitas posibilidades. Nese sentido, nós que creemos que hai agora mesmo máis do doble de superficie de eucalipto que estaba prevista até o ano 2030. Isto significa pois, que habría que establecer unha moratoria na plantación desos eucaliptos, non? Que teríamos, ademais, que recuperar esas terras agrarias que están sendo ocupadas por terrenos forestais e que hai que camiñar cara a un monte que sexa un monte multifuncional, un monte vivo e que eso nos permita protexernos mellor contra os propios incendios forestais. E esta política será máis rentable desde o punto de vista económico, porque tamén é falso que non haxa outras opcións viables e moito máis rentables á hora de xestionar o monte. Só temos que ver o que pasa en Europa, que teñen un monte moi diferente ao que temos nós, ou ver o que pasa noutras zonas do Estado español, onde non se apostou en ningún caso por extensións de monocultivo dunha única especie, porque eso acabamos vendo que ten problemas económicos, problemas sociais e problemas ambientais. E mesmo relacionando agora co que está pasando coa COVID, hai toda unha corrente, que non é unha corrente de pensamento, sino moitos científicos e científicas que están alertando que precisamente somos máis vulnerables ás pandemias pola perda de biodiversidade, e nós temos que favorecer que haxa un monte que respete esa biodiversidade, que poidamos facerlle frente a un dos grandes problemas que temos, como son os incendios forestais, e desde logo reducir o peso e a superficie de unha especie como o eucalipto que está o noso país e provocándonos problemas medioambientais e tamén problemas de seguridade moi importantes cada vez que temos incendios forestais. Seguimos con Luisa, un tema que se saiu anteriormente, que sabíamos que seguro iba a repetirse. Fala de Alcoa, cree que verdadeiramente a solución é a nacionalización da empresa? Bueno, eu penso que cada día que pasa é máis evidente que a única maneira de poder salvar o futuro de Alcoa é precisamente por unha intervención pública a través dunha nacionalización. Onte eu lía unha noticia que
creo que todos e todas pudemos tamén, que chamaba a atención que, por exemplo, o presidente de Portugal nacionalizaba a TAP portuguesa porque decía que era un sector o suficientemente importante para Portugal como para non deixalo caer. Ben, pois, Alcoa ten a suficiente importancia en Galiza como para non deixala caer, porque estamos falando nada máis e nada menos que do 30% do Produto Interior Bruto. Non hai ningún problema legal, porque legalmente posible. Tampouco ten que haber ningún problema económico, porque, en fin, si pudemos rescatar a banca con 90.000 millóns de euros ou si rescataron as radiais madrileñas con 5.000 millóns de euros, ten que haber recursos para salvar o 30% do Produto Interior Bruto de Lugo. Penso, ademais, que o exemplo que temos do que pasou coa antigua Alcoa na Coruña, vendida a Ibérica, non? E o desastre desa operación, o que está claro é que neste momento había esa nacionalización, non? De feito, falouse moito aquí, en Cerdeña, se non me equivoco, fixose unha nacionalización dunha planta moi similar as que podemos ter en Galiza para a produción de aluminio, e gracias a esa nacionalización reactivouse a produción hai pouco, o que non se pode permitir, porque a min, ademais, é que me parece indignante que nin o PP nin o PSOE estén movendo un dedo para salvar o 30% do Produto Interior Bruto de Lugo e a única fábrica de aluminio primario que hai en todo o Estado español. E teño, ademais, a certeza, e dóime ter que decilo, pero que teño a certeza de que se en vez de estar falando de un problema galego, estuviéramos falando de un problema madrileño, a solución estaría sobre a mesa. E eu penso que non podemos permanecer de brazos cruzados mentre se destrúe a industria do noso país. Non quería falar de liñas vermellas, pero esa é unha liña vermella de negociación con PSOE, por exemplo? Bueno, é que é evidente que nós non vamos deixar caer a Alcoa. Eso é evidente que salvar a Alcoa é unha prioridade, porque estamos falando de un sector estratégico para o país e de que temos unha crise galopante e non vamos deixar caer a Alcoa baixo ningunha circunstancia. Unha pregunta sen dúbida da actualidade. Levamos 45 minutos deste programa en directo, un dos especiais encontros cos candidatos, grazas a todos os lectores da Voz de Galicia que polas diferentes plataformas nos están facendo chegar estas preguntas para a convidada de hoxe, a candidata do BNG, Ana Pontón. Chegan moitas preguntas, candidata, e esta é a número 20. Pregunta Lola dende a Baña. Van vixiar dende a Xunta que se cumpran os prezos mínimos para o leite que se produce aquí e que a industria non pague menos en Galicia que en outros sitios? Bueno, eu penso que a transparencia en toda a formación de prezos da cadea alimentaria é unha cuestión fundamental. Hai unha situación que para nós é inconcebible, non? E que producimos un leite de primeira calidade, sin embargo, aos nosos produtores paganlles un dos prezos máis baixos do Estado e moitas veces de toda Europa, e nós o que temos é que fortalecer unha industria alrededor do sector do leite, porque iso tamén é o que nos vai permitir evitar que vexamos situacións como a que estamos vendo neste momento. Creo que Galiza ten un potencial enorme no seu sector lácteo, que a mes fixe un esforzo brutal, non, por modernizarse. Eu, mes que coñezo as explotacións, non, porque me criei nunha explotación e vexo como son agora, é que o cambio é brutal. O sea, o esforzo de modernización que se fixo, non creo que haxa ningún sector en toda Europa que demostrar esa capacidade, e o que nos falta é impulso industrial tamén de transformación dese produto, e ese é un dos grandes retos que temos de futuro para evitar esos prezos baixos, pero tamén para aproveitar a potencia que temos no sector agrogandeiro no noso país. Eu cada vez que visito Francia e me din que os países avanzados non teñen agricultura, é a maior constatación da gran timo que lle deron a este país. O sea, se nós queremos progresar, temos que defender a capacidade de producir alimentos e alimentos de calidade, de transformar esos alimentos e de ter e de camiñar cara a esa soberanía alimentaria. Felipe, desde Culleredo, como pagará Galicia as pensións se se converte en unha nación? Bueno, Galiza xa é unha nación, non? Eso non nos convertimos ou non, non somos un país con lingua, con cultura. Eu son das que considero, ademais, que o noso país non é deficitario desde o punto de vista do sistema de pensións, porque os cálculos que se fan son moitas veces interesados e erróneos, non? Aquí normalmente calcúlase o volume total de pensións que se pagan e logo as cotizacións que hai, non? Pero que hai moitas desas pensións que se pagan en Galiza, pero que os dereitos se xeneran
xeraron fora de Galiza. Por tanto, se queremos ser rigurosos e rigurosas, o primeiro é que había que facer un cálculo real. E segundo, que este país o que necesita é incrementar a taxa de ocupación e de actividade, porque despois desta década, o que vemos desta década, destes últimos 10 anos de goberno do PP, o que temos é que en Galiza hai menos xente traballando que fai 10 anos. E ese é o problema que temos. O sea, non é o problema das pensións, o problema que temos é como reactivamos a economía. E eu estou convencida de que con un cambio de orientación no goberno, cun goberno que confíe en todo o potencial e capacidade que temos aquí, nos temos a riqueza e os recursos suficientes como para incrementar o número de persoas que traballan e, polo tanto, a riqueza do país. Pregúntalle Pedro dende Padrón, aínda que hai que decir que hai dous nomes, o BNG e a PNV estiveron moi ligados á actualidade nestes últimos anos. Pregúntalle, Pedro, que defende o BNG con respecto ás peaxes das autoestradas? Entendo que, evidentemente, estás a referir o prezo e o que vai a facer de ser presidenta da Xunta de Galicia. Eu, en primeiro lugar, creo que en relación coas peaxes hai un compromiso que o Goberno Central ten que cumplir con Galiza e o compromiso de que teñen que reducir esas peaxes, ¿no? Porque levamos demasiado tempo pagando uns prezos absolutamente abusivos que non se poden comparar con ninguna autoestrada de todo o país e, polo tanto, que ese é un compromiso que hai que cumplir e que nós temos tamén que traballar para que podamos reducir esa data de concesión, non, de 75 anos, porque penso que é un agravio que haxa outras autoestradas máis ou menos da mesma etapa que a P9 que estén libres de peaxe e que a non se nos queira condenar até o ano 2042, pero tamén é certo que hai que ir paso a paso porque aquí hai unha aparataxe que hai que intentar desmontar e desde logo nos traballaremos para que canto antes esa autoestrada poda ser libre de peaxes, sabendo que hai pasos que dar, que hai unha arquitectura institucional e unha legalidade na que habrá que traballar para ver como conseguimos facer, pero desde logo eu son das que digo que me escandaliza que se teña rescatado as radiais madrileñas con 5.000 millóns de euros porque daban perdas e que nunca se quixera rescatar a P9 que daba beneficios, porque o mundo ao revés é primar os que o fixeron mal e algún día tamén teríamos que revisar como foi ese proceso de privatización que fixo o señor Aznar, porque naquel momento vendéronse varias autoestradas que eran públicas a prezo de saldo, porque esa venda creo que foi en torno aos 1.500 millóns de euros e cada vez que falamos do rescate da P9 nos decían que multiplicaba esa cifra por 3, non sei se en algún momento teremos que reclamar a Aznar unha responsabilidade patrimonial porque mal vendeu un patrimonio de todos e todas, deixándonos un problemón no caso das peaxes. En todo caso, o noso horizonte, unha P9 galega libre de peaxes e no curto plazo que o Goberno Central ten que cumplir o acordo que ten con Galiza para que esa rebaixa se faga efectiva nos próximos orzamentos do Estado. Dani Carballada fala das enquisas que estamos dando a coñecer estes días na propia Voz de Galicia. El fai unha valoración de todas esas enquisas coinciden que o bloque di esa expresión o vai petar. Mais alá dos erros de outras forzas, a que cree que se debe este auxe do nacionalismo en especial entre a xente máis nova? Bueno, eu diría a Dani que eu coincido en que imos dar unha sorpresa ao próximo 12 de xullo e estou ademais convencidísima de que se toda a xente que quere cambio participa, o 12 de xullo vamos a volver a derrotar as enquisas e conseguiremos que nese país se abra un tempo novo da man do BNG. A que se debe que haxa ahora mismo esa ilusión que eu por lo menos sinto, comentábamos antes aquí de empezar que para min esta é unha campaña na que estou notando que hai unha corrente de simpatía importante, desde xente que nos para polas rúas, esta resposta que vexo nas redes sociais, o feedback que tes despois do debate que se produciu o luns. E eu non sei, non hai normalmente fórmulas máxicas, pero sí que creo que neste momento hai moitos sectores da sociedade galega que ven no BNG a forza política capaz de transformar a realidade do país, que aprecian e valoran tamén que somos unha forza con raíces, con principios, con coherencia, que temos experiencia acumulada de goberno e de vos exemplos de xestión nos nosos gobernos municipais e que ven en nós a capacidade de transformar o país en positivo. E iso,
É certo que é un momento moi ilusionante, eu estou vivindo toda esta campaña pois con unhas sensacións moi positivas e teño a convicción de que o próximo 12 de xullo imos dar a sorpresa e vamos a ter presidenta e a ter un goberno libre de ataduras de Madrid. Quere preguntarlle a Amalia Fernández, e non sei se é moi fácil de responder a verdade desta pregunta, por que leva ganando o PP en Galicia dende o principio dos tempos? Que ofrece o PP que non ofrecen o resto de formacións? Bueno, isto é como así para facer unha tese. É o que non é fácil para unha candidata a outro partido, claro. Eu casi diría que, bueno, pues, o 12 de xullo imos a romper con esa tendencia e imos a abrir un tempo novo no país. Manuel, desde Vilaxoán, despois do que está a acontecer coa proposición de lei de cambio climático e os efectos sobre o tecido industrial, plantexará o BNG ao Goberno de España unha transferencia en materia de costas? Falaba precisamente deses problemas que están tendo algunhas empresas non asentadas no litoral. Bueno, penso que o Estado, o sea, que a costa galega se xestione a 600 kilómetros nun despacho madrileño é un auténtico disparate. E entre outras razóns, porque ademais nós temos unha maneira e un mar que non ten nada que ver pois, co Mediterráneo, que non ten nada que ver pois, hasta que se me apuras co Cantábrico, non? Porque temos unha relación co mar moi diferente e un mar moi distinto, precisamente por un ecosistema tan valioso como son as rías. E nós, por suposto, defendemos que a xestión da costa ten que realizarse desde Galiza para poder facer unha política adaptada á nosa realidade. Aquí levamos moito tempo sufrindo, non só neste caso, sino en moitos outros, non? Unha legislación pensada para o Mediterráneo e creo que xa vai sendo hora de que a costa galega a xestionemos os galegos e as galegas. Quere preguntarlle pola vivenda Manuel dende Teo. O BNG vai facer vivenda pública con prezos regulados? Pois nós imos a facer unha aposta porque a vivenda se convirta realmente nun dereito. Levamos demasiado tempo vendo pois como a vivenda se convertiu nun ben especulativo e esa especulación non xerou nada positivo. O contrario, o que está provocando é que para calquer persoa que teña unha renda, xa non digo baixa, media, emanciparse é bastante problemático. Eu vexo, por exemplo, unha cidade que coñezo moito, que é a cidade na que vivo, que é Santiago de Compostela, onde os prezos da vivenda están disparados, os alugueres tamén. Que propoñemos nós? Bueno, pois un pouco xa comentábamos tamén, non? Un banco público de vivenda para mobilizar vivendas baleiras, hai que construir vivenda pública, pero tamén hai que rehabilitar o patrimonio que temos construído. Por exemplo, nestos anos pois reduciuse casi un 50% as políticas de rehabilitación. Eu creo que tamén aí podemos facer moita vivenda para que a xente que ten menos recursos teña acceso ben en modo compra, ben en aluguer e apostar por eso como unha cuestión central, non? Vai vinculado precisamente, xa estamos rematando este encontro, vai vinculado ao que estaba falando agora, pregunta Lois, como vai frear a emigración juvenil? As empresas aquí, supoñemos que polo que coñece este lector, as empresas aquí ofrecen traballos por horas e así é imposible ter estabilidade laboral e unha vida con futuro. Bueno, pois isto é todo un programa económico, non? Porque ao final poñer en marcha un proxecto novo de país, unha das razóns de ser pois, é precisamente facer, digamos, da creación de emprego unha peza central. Como se crea emprego? Sempre digo que non é coas políticas activas, no, de subvención de contratos. Un país pode crear emprego cando aposta polos seus sectores productivos, non? Cando redirecciona a súa economía e a máis neste momento é máis importante que nunca. Por exemplo, pois nós apostando pola innovación, pola ciencia, por unha economía circular. Estes son os parámetros nos que se están movendo os países do noso entorno e Galiza leva moitos anos de retraso, porque en este ámbito non se ten traballado nada. De feito, levamos 10 anos sin política industrial e iso notase, pois, por exemplo, en datos que son, para min, polo menos, me parecen para poñerse os pelos de punta, e que nesta década perderamos 20.000 empregos industriais e que hoxe teñamos pois, a un sector como é, por exemplo, o do aluminio en crise, pero todas as electrointensivas, ou que vexamos pois, como elementos centrais da nosa economía, como o sector naval, van caendo, non? Por lo tanto, para crear emprego hai que poñer o país a producir
reducir e ademais hai que orientalo na liña do que vai ser o futuro, non? Que é esa economía verde, que é esa ciencia e innovación, que é recuperar o noso medio rural, e aí nos temos un proxecto de país que poñeremos en marcha, e iso é o que pode garantir que sigamos vendo como xeración tras xeración a xente ten que facer as maletas e marchar, porque ese non é o destino que temos que ter, porque ademais non somos unha terra rica e eu estou convencida de que con confianza no país imos erguernos desta crise. E rematamos este encontro, neste caso con Ana Pontón, coa pregunta de Iria, dende Santiago de Compostela. O BNG no goberno da Xunta vai crear escolas infantís públicas en galego e derogar o decreto que proíbe impartir as matemáticas, ciencias e tecnoloxía en galego? Eu creo que este case é unha pregunta retórica. Diría eu, é evidente que nos derogaremos o decreto da vergoña, porque é unha vergoña que en Galiza pois non se podan ensinar as matemáticas en galego, pero sobre todo que vexamos como hai pais e nais que queren educar os seus fillos en galego e que en canto meten un pé na escola hai unha sustitución dese idioma e débenos de preocupar, porque ademais o idioma é unha riqueza, un valor inmenso que temos, é o que nos define, non, como unha sociedade que ten pois precisamente unha historia e desde esa historia ten que construir un futuro, e nos queremos que nese futuro o galego sexa unha lingua viva e dinámica e onde non exista ningún tipo de discriminación, porque calquera que viva en Galiza sabe que quen está discriminada é a lingua galega e, polo tanto, nos traballaremos pois desde o diálogo, desde o consenso, porque haxa pois un novo marco para o galego, tanto no ensino como noutros ámbitos nos que é importante que a normalización do noso idioma avance, porque cando amosamos con orgullo que somos, eu estou convencida que nos facemos máis fortes, e canto máis fortes sexamos no cultural, non? E no económico, tamén seremos máis fortes no económico e seremos máis fortes como país, e iso darános máis oportunidades de futuro. Grazas, Ana Pontón. Grazas a todos los lectores da Voz de Galicia, especialmente a aqueles suscriptores que nos mandaron as súas preguntas. Solo un dato, viron este encontro con Ana Pontón 30.000 lectores da Voz de Galicia, levamos unha horiña prácticamente. Desculpas a todos aqueles que se quedaron que quedou a súa pregunta sen responder, entraron máis de 60 preguntas. Formulamos 28, Ana, estuvo moi ben, pero nos comprometemos a que a candidata do BNG vai a levar un carro de preguntas para... Podemos facer outro compromiso, non? E é que se o 12 de xullo son presidenta, facemos unha segunda versión. Pero maratón. Claro. Ana Pontón vai marchar cun carro de preguntas, as que fixeron todos vostedes, como dicimos, leronse 28 ata 60, así que agradecemos a candidata a súa amabilidade por estar aquí, moitísimas grazas. Grazas, Rubén Santamarta, vémonos o venres. Porque Gonzalo Caballero nos visita a partir das 6 da tarde. Grazas a todos por estar aí, sigan atentos a lavozdeGalicia.es porque teñen agora que mandar preguntas para Gonzalo Caballero, tanto aqueles suscriptores que nos seguen por Zoom como aqueles que utilizan o formulario que lavozdeGalicia.es pon a súa disposición na portada. Nada máis, Ana Pontón, insisto, grazas por aceptar este reto, moita sorte no que queda de campaña. E a ver que pasa, non vou dicir o 12, xa o 13 de xullo. Pois nada, eu agradecidísima, encantada de poder estar aquí. Son moi audaces as lectoras e os lectores deste xornal e, bueno, o que dixen, manteño a miña palabra. Eu, desde logo, espero o 12 de xullo ter a confianza dos galegos e as galegas para ser a súa presidenta. E se iso pasa, sometereime, se vos o vedes ben, pois tamén as preguntas que queiran facernos. As preguntas do día despois. Vémonos o venres con Gonzalo Caballero, candidato do PSDG. Ata entón.